Adestramos o domingo pola mañán, non? Para facer ese traballo de recuperación despois do esforzo do sábado, sabendo que, bueno, temos a sesión de hoxe luns e de mañán martes para previo ao partido de Copa, para ver como están os futbolistas, para recuperarnos ben. Bueno, hai algún xogador un pouco lixeiramente tocado, non? Do partido do Coruxo, que non sabemos si vai a dar chegado a este partido, pero bueno, vamos a completar igual un equipo competitivo, non vamos a arriscar tampouco máis da conta, vamos a ser un pouco cautos en ese sentido, porque, bueno, temos 17, 18 xogadores disponibles para o mércores, máis Estramil, que está con nós e que probablemente tamén entre na convocatoria, así que o juvenil, así que non temos ningún problema. Bueno, vamos ver un pouco do que estamos vendo na Liga, non? Van a entrar 4 ou 5 xogadores que ao mellor xogaron algo menos o sábado, que estarán máis frescos, pero tamén habrá algúns que teñan que repetir, completar despois durante o partido cos que quedan no banquillo, que ao mellor xogaron o sábado, pero a idea é facer un equipo competitivo, porque aquí, bueno, estamos vendo que dá un poquinho igual, non? As variacións que fagamos, 4, 5, 6 futbolistas que poden entrar ou salir, e o equipo vai a competir igual, e nos queremos competir ben o partido, queremos avanzar se podemos na Copa. Bueno, falo de non arriscar con aqueles que teñen molestias físicas e que haxa un risco de lesión, non? Eu creo que aí non temos por que arriscar e, bueno, temos futbolistas suficientes como para facer un bo 11 competitivo para este partido. Home, supoño que sí, non? É dicir, en canto terminas o partido do Coruxo, que é certo que quedou aí un pouco ese sin sabor, pero sabes que xa tes aí o miércoles unha cita importante, moi ilusionante, non? Para todos, facía, pois eso, 34 anos que non se xoga un partido de Copa del Rei en Carballo, non? Podese xogar co Sevilla na Coruña, pero aquí no Pobo, bueno, eu creo que ten que ser ilusionante para todos os que vamos a participar deso, 34 anos despois, desde, bueno, partindo por min, que estou falando ahora aquí, non? Do corpo técnico, de todo o plantel, de todo o clube, das categorías inferiores. Creo que un día que debe de ser un día bonito para todos, bueno, que quede no recordo colectivo do clube, bueno, facer un bo papel, que eu creo que vamos a facer, e que nos quede, pois eso, ese recordo para todos, non? É un equipo, bueno, que está pasando por dificultades na Liga, valorar agora o Tudelano que pode vir aquí mañán, o miércoles é complicado, porque supoño que tamén habrá cambios, habrá futbolistas que veñen de competir e de xogaron o domingo na súa Liga que non estarán ao 100%, bueno, pero sí que é un equipo que lle está costando ganar partidos na súa Liga, pero é un equipo que ten moi bons futbolistas, que é un equipo físicamente moi forte. Bueno, para nós é unha proba, ou máis que unha proba, non? É un rival de moito nivel, non? Aparcando como están na súa competición. Pero é difícil nombrar futbolistas ou nombrar que poden facer, porque, bueno, imposible saber os cambios que están na cabeza do adestrador, os xogadores como están a nivel de molestias, os que están participando menos que poden entrar aquí, pois vendrán tamén con outra motivación. Bueno, sabemos que é un rival de categoría superior, que temos futbolistas e que nós temos que estar a moi bo nivel para competir no partido. Eu creo que o primeiro que temos que ser respetuosos con un equipo que está nunha categoría superior á nosa, non? Outra cousa é como está hoxe, que a mellor entre 3 meses non está de colista, non? Que me parece que é moi barato decir que ven o colista de primeira ref como se eso fose a ser sencillo, non? Non son para nós sinxelos ningún partido da nosa liga, pois tampouco vai a ser este que é de categoría superior. Eso non quere decir que nós non vayamos a competir e vayamos a poñerlle as cousas complicadas ao Tudelano, non? Pero temos que ser respetuosos, porque, bueno, a veces ves por aí ou escoitas como se por ser colista dunha categoría superior á nosa, pois viñeran aquí 4 amigos, non? Bueno, eu creo que hai que ser respetuosos. Vamos a competir, non teño ninguna dúbida, nos dá un pouco igual quen este diante, ainda que fose o líder de primeira ref, pero sabendo que ten unhas dificultades maiores e que nós vamos a ter que estar moi ben para pasar a eliminatoria. Creo que máis que nunca ten que ser un equipo moi fiel ao que fai, non? Porque descoñecer un pouco o que pode facer o rival por eses trocos que seguro que aparecerán na alineación de futbolistas menos habituais pola súa parte, bueno, pois fai que non te podas adaptar moito, non? Polo coñecemento que podemos ter do rival, non? Así que temos que ser nós, ter un plan de partido claro, saber o que queremos facer,
que é o que vimos facendo aquí na casa últimamente, é dar a moi bo nivel, non? Estar moi concentrados, probablemente o marxe de error é menor contra este tipo de rivais, pero plantexalo máis desde o punto de vista noso propio, non? E non tanto do rival. Vai a ser diferente, non? Primeiro sí que é certo que un equipo, bueno, que xogaba, que intenta algunha vez iniciar de atrás, pero que sí que utiliza moito o desplazamento largo, vertical, non? Directo, para ganar esa segunda xogada, e a partir de aí é un equipo que ten moi boas bandas, e que a partir de ganar ese balón en campo contrario, bueno, pois é vertical, non? Con moito do centro lateral, con bons rematadores. Bueno, sabemos que é un equipo que en ese sentido ten unha estrutura no seu xogo moi clara, non? É difícil compararlo con eses equipos, non? Eu creo que polo nivel que van a mostrar aquí, creo que van a ser equipo máis traballado, con millores futbolistas, máis competitivo, bueno, xogándose un pase a un partido, non? Así que, bueno, hai que estar francamente ben, saber defender ese tipo de xogo do rival, intentar que estemos nós máis cómodos que eles no partido. Nós non vamos a renunciar ao que somos porque veña un equipo de superior categoría, pero sabes que os erros penalizan máis, que é máis complicado facer certas cousas, que te van a poñer en situacións máis complicadas a nivel ofensivo, non, deles, ou no balón parado. Bueno, tens que estar, pois eso, a moi bon nivel, todo o mundo moi concentrado, o partido que creo que nos vai a pedir eso, o propio partido, a competición que é, a ilusionante que é, pero, repito, nós, se estamos a bon nivel, vamos a facer un gran partido, seguro, non teño dúbidas de que estamos para competir co Tudelano na nosa casa, estando como estamos últimamente. Partido destes de cao, non? É dicir, que o que perde pois se vai para a casa, pois se avanza o partido, é moi igualado, sabes que calquer detalle de quen se poña por diante, bueno, pois vai a meter unha presión, unha necesidade no rival, bueno, con menos tempo, que é complicada, non? Ti tes moito ganado, se te pos por diante, porque é un resultado definitivo, non hai unha volta, non hai partido de segunda oportunidade, entonces, bueno, hai que estar atentos a todos os detalles, pero tamén nós temos que aproveitar eses detalles a favor, non? Porque, bueno, pues desequilibrar a eliminatoria con un detalle dun balón parado e tal, para nós, eso tamén é un traballo de mellora que nos vai a vir moi ben para a propia competición de Liga e que ademais nos vale para saber que somos capaces de facerlle a un rival de máis entidade. Para min, pois tamén falo en nombre de todo o corpo técnico, é un honor, non? É dicir, esta competición con este novo formato ten estas posibilidades, non? Que nos dá de, bueno, primeiro porque o conseguimos o ano pasado no campo, bueno, ahora porque temos este rival, porque o ser na nosa casa, bueno, pois ser un primeira ref, pois tamén temos as nosas opcións de pasar, non? Entón, pois se ten que motivar e ilusionar ca idea de seguir avanzando en un torneo que é precioso e que si sigues dando pasos, pois todavía máis bonito, non? Polos rivales que che poden tocar, así que, bueno, pois con a máxima ilusión e unha experiencia máis, bueno, pois con ganas de que chegue o partido, a verdade que tamén xa tes ganas de que chegue. Espero o 12, o 13, o 14, espero que haxa un gran ambiente festivo para apoiar a tope os nosos futbolistas e que vivan, espero que vivan unha noite histórica. A mí me gustaría que fora así. É histórica xa polo que é, pero vamos a ver se a redondeamos, non? Temos que ter esa ilusión todos de vivir algo aquí, bueno, pois que nunca se vivira, non? E iso, cando tes a oportunidade de ser o primeiro en facer algo, hai que aproveitala. Lume, eu son exemplo de que con gorro e con guantes aguántase ben, así que veña a xente protexida, que aplauda moito para quentar as mans e a disfrutar do día.